entre todos e todas, entre todos os grupos, a un acordo dunha lei dun Consello de Contas que conte con un amplo acordo da Cámara, ser posible de todos os grupos, porque a todos nos interesa a loita contra a corrupción, e o único que pretendían as enmendas era fortalecer precisamente esa loita contra a corrupción e prevención da corrupción, e pasar de ser simplemente unha maquillaxe, que o que se reduciron os cambios. Tamén lamentamos que non se avance na democracia que se merece e que deberían de ter os traballadores e traballadoras do Consello de Contas co seu reconocimento o dereito a negociar as súas condicións laborais e todos aqueles aspectos que elles afectan dentro das súas funcións no Consello. Tamén a falta de dotación de medios técnicos e de medios humanos pon en evidencia a falta de compromiso real do Partido Popular para loitar e prever a corrupción. É simplemente maquillarse, porque non se pode avanzar, non se pode loitar, nin abrir a posibilidade de que a cidadanía participe con denuncias cando non se dota o organismo que ten despois que fiscalizar todo eso dos medios necesarios. Creemos que hai algunhas eivas importantes que se desaproveitan adrede. Por desgracia, eu creo que non é unha medida que non se hubera pensado, sino que as limitacións que se lle poñen ás actuacións do Consello de Contas están dirixidas precisamente a impedir que esa labor do Consello de Contas chegue a determinados momentos. Eu decía en comisión, e o digo agora, dá impresión de que o Partido Popular e o señor Feijóo están máis preocupados pola publicidade da súa corrupción que por eliminar a corrupción das súas filas. Nada máis, remato xa, tendo que decir tamén que a inelixibilidade dos membros quedou corta, que a elección hoxe antes da aprobación da lei é un dato máis da falta de limpeza e de transparencia do Partido Popular, que fala de fomentar a participación da cidadanía ao mesmo tempo que recorta a participación dos grupos parlamentares, dos representantes legais nesta Cámara, dos galegos e das galegas, e que, polo tanto, todo isto é unha pura falacia. En canto ás emendas da oposición, as apoyarei, se dende logo este proposición de ley non contará con meu apoio. Nada máis. Gracias, señora Martínez.